Somos Cine Jesús, salimos de moi noviños da estrada, de 20 e tantos anos, estuvemos en San Sebastián, dala o meu home veu facer unha obra aquí a Navarra, a Falces, e despois desa fixo un montón delas e levamos aquí xa 40 anos. Os kiwis non se crían, non hai un castiñeiro, non hai un carballo. Houbo moitos esparraos aquí nesta zona, moitos, pero a terra vai cansando e non eso. Agora é todo regadío. Tamén manter dúas casas abertas era unha tontería. E eu, desde que aquela casa chegaba ali e non vía máis que as paredes, que non estaba a miña sogra dentro, a min xa me viña grande encima tamén. Como decís, cando se quita o... esfollar. Donde eu nací en Lalín, dice escarauchar. Eso é gallego. Non o falas agora.